E ali hai que ter cuidado que hai que regatear, Ali, en Egicio. Ai, sí. En Egicio. Se che piden 100 euros, tú, 120. Pero si lle piden 100, como lle vai dar 120, home? Pa jodelo, pa despistalo, pa que se quede aí. Anda, vai. Xulio! Queres un bocadillo traxe bonito con pimenta? Se que te gusta a ti? Con pimiento. Dame aí un pouco de auja. Ali non se pode beber auja de villa, Ai, sí. No, que ali dache unha disentería, unha cajarría a auja de ali, cuidado, Unha tía nosa bebeu auja de villa, ahora xa nin mexa, xa todo por... Mexa polo cu, xa que é unha causa loca. Titi! No. As cousas...